É máis fácil camiñar en compañía. E máis sabendo o destino que nos agarda. Máis de 1.300.000 turistas visitan ao ano a nosa cidade. Por que será? Polas súas rúas cheas de historia. Polos recordos, polos atardeceres. Polas súas tradicións e a súa cultura. Cultura que leva máis de 500 anos pasando de xeración en xeración. O fogar de todos os tempos.